viste en el espejo, me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina que lo rompe todo. Boas tardes e benvidos a este programa especial. Estamos na Radio Neria para que pasa na costa polo 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Comezamos a ritmo da fantástica artista Rosalén co tema La Puerta Violeta, unha canción reivindicativa nesta loita. Los ojos, puedo leer el miedo y se acerca. Tengo un nudo en las cuerdas que ensucian mi voz. Hoxe temos o prazer de contar con representantes das 4 asociacións feministas da Costa da Morte para ter unha conversa entre todas. Temos con nos a Esther, das Buxeranas de C, a Inés, do Círculo Feminista de Carballo. Hola, boa tarde. A Marta, da Asociación Feministas Curandeiras de Vimianzo. Hola, boa tarde a todas. E, dende Carnota, a Marupe, de Son Lilá. Hola. Aquí, todas reunidas nesta tertulia violeta, falaremos de feminismo, dos seus conceptos básicos, da realidade que estamos a vivir no noso país nesta materia e finalmente, máis concretamente, poñendo a vista no lugar no que vivimos, a Costa da Morte. Dende hai un par de anos, o Día Internacional da Muller ven celebrándose con actos multitudinarios tras despertar conciencias con casos como da Manada. Cada vez máis e máis mulleres se consideran a sí mesmas como feministas e loitan polo empoderamento e liberación da muller. Tamén estánse a lograr varios obxectivos, como no Poder Xudicial, que está a deseñar o sistema que converte a violencia de xénero nunha especialidade xurídica, igual que o son nestes momentos mercantil, menores ou penal. Mas a pesar destes avances, os datos seguen a ser aterradores. As mulleres seguimos con grandes desigualdades en moitos ámbitos, coa brecha salarial, nos puestos directivos das empresas, na política, e un largo etcétera. No que respecta á violencia de xénero, máis da metade das mulleres que asasinan no noso país é a mans das súas parellas ou exparellas. En España, máis de 1000 mulleres foron asasinadas por violencia machista dende o 2003. A maioría, ata un 80%, nunca puxera unha denuncia. Ademais, casos como de Laura Luelmo ou Diana Kerr, que se produciron máis alá da parella, non contabilizan dentro das estadísticas da violencia machista, xa que de facelo a cifra que demos sería moito maior. Esta situación, por desgraza, afecta a todo tipo de idades e un total de 323 menores foron condenados por delitos sexuais en España no ano 2018, un 20,1% máis que o ano anterior, segundo estadísticas do INE. Neste ano 2019, durante o primeiro trimestre, producironse 2.374 denuncias por agresión e abuso sexual, o que sería 911 ao mes e 29 cada día, segundo o Ministerio do Interior. E deste xeito xa van 90 feminicidios e asasinatos no que vai de ano no territorio español. Mas a nosa comunidade non se queda atrás. Galicia é a quinta comunidade con máis casos de violencia de xénero activos. En setembro rexistráronse máis de 3.470 casos e estánse a producir 4 ordes de protección por violencia machista ao día en Galicia. No seu pequeno recuncho, a Costa da Morte non queda exento tampouco. En datos de xuño, a comarca de Bergantiños albergaba 57 casos de violencia de xénero activos, sendo Carballo o municipio que máis acumulaba. Ademais, aínda seguimos a ter na nosa memoria un dos casos máis recentes de violencia machista na costa, como foi o acometido en Vimianzo o pasado maio. Con esta dose de realidade, damos inicio á nosa conversa. Para comezar, cada unha fará unha pequena presentación sobre a súa asociación na que contará a grandes rasgos a natureza de cada unha delas e os obxectivos que queren acadar, para todos aqueles ointes que aínda non as coñezan. Comenzamos por aquí. Marupe, de Son Lilá, que nos podes contar? Pois, nada, nos somos bastante novas en isto. Empezamos a xuntarnos en marzo do ano pasado, pois pola necesidade que tiñamos de ter un espazo propio, un espazo de mulleres donde sentirnos seguras, donde falar tranquilas, donde non sentirnos xulgadas. Pois é o que ten o feminismo, que ás veces as alianzas políticas e íntimas, pois ao final provocan que haxa un arma moi poderosa que é a amistade. E non hai nada que máis moleste ao patriarcado que vernos a todas xuntas, coidándonos e empoderándonos. E aí estamos. Moitísimas gracias, Marupe. Esther, das Buxeranas de C. Hola. Bueno, pois a idea de Buxerana naceu no outono de 1999 na inquedanza dun grupo de mulleres que ante unha sociedade tremendamente machista na que non había voces públicas que traballasen pola igualdade, pois decidiron fundar Buxerana. Somos feministas, queremos un mundo mellor en femenino. A diferencia entre homes e mulleres nunca pode ser a desigualdade.
E traballamos tamén facendo públicas as demandas de igualdade e visibilizando machismos integrados con moita normalidade e co fin de mudalos. Formamos parte da Marcha Mundial, bueno, isto xa levamos 20 anos, se ti dis que empezamos, claro. Nos levamos, xa vai para o ano que ven, 20 anos, que son moitos anos aí. E bueno, as nosas actividades céntranse en torno ao 25 de novembro, o 8 de marzo, pero aí polo medio tamén facemos outras cousas. Este venres pasado fixemos a presentación do libro de Carme Adán, xa sabedes cal é, Femicidio, fai falta que vos diga. E, bueno, entre outras actividades, non? E temos feito, bueno, que sei, teatro, contacontos, conferencias, probamos con todo, ao longo destes anos probamos con absolutamente todas as cousas, as que non daban moito resultado, pois fomos deixando, outras probamos con outras, e así levamos. E, bueno, somos poucas, pero a un tempo somos moitas, porque unhas foron entrando, outras foron salindo, outras van entrando, pero as que foron salindo siguen aí porque siguen apoiando, cando fai falta calquer cousa, aí están, o sea, fomos formando como unha rede entre mulleres. E seguimos. Esperemos que siga moito máis. Moitísimas gracias, Esther. Seguimos con Marta, da Asociación Feminista As Curandeiras de Vimianzo. Bueno, pois, nós, igual que as mozas de Carnota, tamén somos moi noviñas, en asociación, claro. O noso colectivo nace en Vimianzo a partir dunha batucada que fixemos para o asalto no 2012, era unha batucada íntegramente formada por mulleres. Ben, con eso, démonos conta que os nosos tambores eran armas de empoderamento, armas de resistencia, e que a través deles visibilizábamos e dábamos de voz ás demandas que temos as feministas. E así facíamos visibles, construíamos un grupo entre iguais, un espacio de empoderamento que nos fai máis fortes, que nos fai crecer individualmente e sobre todo colectivamente. Perfecto, moitísimas gracias, Marta. Bueno, que sí, os nosos proxectos somos moi noviñas, non temos tanta andadura como teñen as buseranas, pero sí que temos moitos proxectos. De feito, estamos facendo un club de lectura cada mes, cada 2 meses, lecturas de corte moi feminista, que ao principio a mellor só veñen 4 personas, pero despois a mellor pasan 3 meses e veñen 6, e pasan 7 meses e veñen 8, e iso é unha forma de dar a coñecer o feminismo, de practicar a sororidade entre nós, e empoderarnos. E así é unha boa forma de darnos a coñecer todas. E agora Inés, do Círculo Feminista de Carballo. Bueno, sí, nós tamén temos unha andadura curtiña. Nacemos o ano pasado no mes de maio. O círculo xurdiu un pouco pola inquedanza de un grupo de amigas tamén, que víamos que en Carballo, na comarca de Bergantiños, facía falta pois un grupo onde dar voz ao feminismo, onde debatir, reflexionar sobre asuntos que nos implicaban a todas, e bueno, un pouco foi medrando a cousa e acabamos facendo pois actividades arredor de datas como o 8 de marzo ou 25 de novembro, acabamos facendo concentracións, incluso unha manifestación polo 8 de marzo. Tamén pois facemos actividades de sensibilización, como pode ser a proxección de documentais, debates, presentacións de libros. Bueno, pouquiño a pouquiño pois vamos aí intentando afianzarnos e darnos a coñecer na vila. Como debe ser. Moitísimas gracias a todas. Pois, bueno, damos comezo ás preguntas. Primeiramente, cunha perspectiva moito máis xeral e abstracta. Bueno, lanzamos a pregunta. Que é para cada unha de vos o feminismo? Esther, a igualdade real entre homes e mulleres. Algunha que queira aportar algo máis, unha perspectiva máis individualista? Non sei, eu creo que cando unha muller chega ao feminismo é porque se dá conta de que o que lle pasa non lle pasa por ser ela, singular, senón porque forma parte dun grupo subordinado a unha estrutura patriarcal, porque é unha muller. Entón, cando se dá conta deso, inevitablemente chega ao feminismo e inevitablemente tamén vincúlase con outras.
toma conciencia da dimensión real, social e política que supón toda a situación que sufren as mulleres. Para vos, cal foi o momento no que decidichedes formar parte de cada unha das vosas asociacións feministas e cales foron igual as vosas motivacións a formar parte desta comunidade? Bueno, sí. A verdade é que estaba estudando en Santiago, un mestrado relacionado con estudos feministas. Era parte dunha asociación ali en Compostela, pero a verdade é que me din conta de que na miña vila facía moita vida, as miñas amigas da vila máis compartíamos moitos debates e moitas reflexións en temas de feminismo, nos dimos conta de que non existía un grupo onde poder xuntarnos e debatir, e un espazo onde puidera unirse máis xente. Eu sabía que era necesario, que había moitas mulleres que estarían interesadas en formar parte, entón entre varias amigas, pois surdiu a idea de comezar a botar a andar. Marta, vos por a vosa parte, que tamén sodes bastante noviñas, cales foron as vosas... Eu personalmente xa levaba no feminismo moito tempo. Pero efectivamente, un pouco como aquí está a nosa compañeira Inés, démonos conta que eu dime conta de que en Vimianzo había un total descoñecemento do que era o feminismo. Incluso xente que traballaba, que facía cousas feministas, pero que non sabía que eran cousas feministas. Entonces este grupo de rapazas que se xuntaron para facer a batucada, falando polo miúdo e unha por unha, foi cando decidimos facer esta asociación, porque o víamos necesario realmente. Creo que se ten que visibilizar o feminismo, non é prioritario, e sobre todo no rural, porque a mellor nas cidades estás, o que di ela, hai moitos máis círculos feministas, colectivos. No rural non, como non has a alguén que tire polo resto, non é moi necesario. Marupe, vos que tamén sodes moi noviñas nesto, que é o que vos levou a xuntarvos? Pois no noso caso é curioso porque ademais nos xuntámonos mulleres de xeracións moi diferentes, de 18 anos, de 68. A necesidade sobre todo de estar xuntas, de falar, de entender que é o que nos pasaba a todas en un sitio tan disperso, con unha poboación tan dispersa como é Carnota, que as mulleres non teñen un espazo donde xuntarse, donde socializar. Pois nos pareceu o máis aquelado. Perfecto. Esther, vos que levades máis de 2 décadas en funcionamento, casi 2 décadas... Eu, cando entrei en Buserana, levaban un pouquiño tempo, non sei. Eu sempre digo que entrei en Buserana cando o Prestige entrou na Costa da Morte. Porque eu entrei en Buserana a raíz de... arrimábame a unhas mulleres que vía que collían unha pancarta e se poñían na Plaza da Constitución de Cea a reclamar determinadas cousas, e eu poñíame para apoiáles e tal. E cadrou xusto aí nese tal o Prestige, e un día ven unha persoa moi coñecida na Costa da Morte que había moito tempo que non había. Destas cousas que dis, canto tempo, vamos a tomar un café. Fomos a tomar un café e de repente veñen un montón de políticos de aquí de pola costa, e claro, el coñecíano e sentáronse no mismo e empezaron a remeter contra as buseranes, que se me revolvían as tripas por dentro, de tal maneira que sempre non se darán conta que hai unha muller aquí no medio. O sea, a partir dese día salindo aí, que madre de la madre. E, falando así con unha compañeira desto que ten os críos que van a xogar e tal, non sei quen serán as buseranes, eu quería metal, vos estou en buserana, pois eu para dentro tamén. Así foi como entrei eu así, rebotada. Cabreada, vamos, non a palabra cabreada. Bueno, cabreadas temos que estar como están agora as cousas que e sobre todo, a mellor, sobre todo naquela época, máis que agora, que polo que parece que estamos vendo que o feminismo vai crecendo e tal. Como vedes vos esta evolución? Credes que está sendo positiva a evolución do feminismo no noso país? Visibilizar, evidentemente, vai a ser bo, pero tampouco queremos que blanqueen desde o meu punto de vista. Eu non quero un feminismo blanqueado nin descafeinado. Eu quero un feminismo radical e non quero que sea unha moda pasaseira.
Eu creo que o feminismo veña para quedarse, para conseguir o que decíamos antes, a igualdade real en todos os ámbitos. Sí, porque moitos... Non queremos postureo. É que, precisamente, falando un pouco deso tamén, certas marcas, como por exemplo Inditex, aproveitan o mellor este auxe que se está facendo do feminismo para mercantilizalo. Entón, que opinión tedes sobre estas prácticas? Pode que este tipo de conductas chegue a convertir o feminismo nunha moda pasaxeira? Eu teño unha palabra para eso, glamorización do tema. Busquei esa palabra, non sei a quen lle escoitei un día na tele, xinho, esta é a palabra exacta do que eu estou pensando en como se está facendo todas estas campañas. É que eu, por exemplo, non son capaz de entender como unha muller que se di feminista pode levar unha camiseta fabricada que I am feminist, que sea fabricada en Indonesia por unha muller que está sobreexplotada e que gane 15 euros ao mes. Eso é unha inmoralidade. Ademais, capitalismo e feminismo non me parece congruente. O capitalismo, as mulleres, onde nos deixa o capitalismo as mulleres? Como meras reproductoras para dar productores, non? O capitalismo. Non me parece ben. Inés, vos desde o Círculo Feminista de Carballo, que opinión tedes? Sí, eu comparto a opinión das compañeiras, non? Eu penso que, pese a que é positivo ver que cada vez máis persoas están sensibilizando ou concienciando co feminismo, cada vez vemos máis movilizacións numerosas, tamén me preocupa, non? Que por exemplo, marcas tipo Inditex pois estén intentando apoderar da loita, non? Que ao final o capitalismo é o que fai con todo, intenta instrumentalizar todas as loitas para quitarlles o seu peso político. Entón, claro, o das camisetas de Son Feminista de Inditex, vale, sí, está moi ben que unha rapaza pois queira levar unha camiseta que di que é feminista, pero que detrás desa camiseta se esconde a explotación de outra muller. Entón, eso tamén o temos que pensar e reflexionar. Marupe, ti que opinas de todo isto? Pois o mismo que as miñas compañeiras. Eu creo que non podo engadir nada máis porque está clarísimo. O sea, en un postureo o que hai é que mirar a etiquetiña e ver onde están fabricadas as cousas e a onde nos leva este sistema de sobreexplotación. Falando un pouco tamén do 25N, vamos a abrir aquí un pouco de debate. Ten xénero a violencia? Evidentemente, o 80-90% dos crímenes que hai no mundo son provocados por homes. Tamén é certo que 80% son homes os que as víctimas, pero no medio tamén nos collen a moitas mulleres. Inés, por a vosa parte? Bueno, estamos totalmente de acordo. Sí, a violencia ten xénero. Na maior parte dos casos os agresores son homes e aínda que as víctimas sexan outros homes, pois esas violencias están perpetradas por outros varóns. Entón, sí, sen dúbida ninguna. Sin embargo, vemos que a mellor partidos como Vox ou asociacións como Hazte Oír están pretendendo derogar a Lei Integral de Violencia de Xénero alegando que a violencia non ten xénero, senón que se trataría dunha violencia intrafamiliar. Como vedes isto, Esther? A ver, violencia intrafamiliar tamén hai, claro. E hai violencia por fora. Violencia hai moita. Estamos nunha sociedade violenta, realmente. Pero a que nos toca, a parte que nos toca a nós é esa, a violencia de xénero. O sea, hai moitas violencias, pero a nós é violencia de xénero total. O sea, matanche, violanche porque eres muller, non por outra cousa, simplemente por eso. Marupe, vos que opiñades? Pois opinamos que negar a violencia é unha das súas ferramentas tamén para... Claro. Entón, o máis fácil é negar a violencia, o que se nega, o que non se nomea, o que non existe, pois entón esa é a súa táctica. De feito, vemos que, segundo os datos dos que falábamos antes, os casos de violencia de xénero non cesan. Que é o que está a fallar aquí? Inés, mesmamente. Pois eu penso que o que está a fallar é que non se ataca a raíz do problema, non? Que é combatir a sociedade patriarcal na que vivimos. Entón, todas as medidas que se fagan a nivel legislativo evidentemente son necesarias, pero se non se empeza a traballar dende as escolas, dende as primeiras idades, a fomentar unha educación coeducativa e igual para nenos e nenas, pois isto non vai a empezar a revertir, porque a base da violencia é a educación diferencial que teñen nenos e nenas.
Marta, creo Claro. que... Claro, nas escolas evidentemente, na casa, educa todo, a ver, os medios de comunicación, a internet, e estamos educados nun sistema machista, todas estamos educadas nun sistema machista. Entonces, eso aí é a raíz do problema, evidentemente. Mentre nos estemos educando, e é moi difícil salir deste tipo de educación, incluso persoas concienciadas co feminismo, copiamos actitudes machistas. Claro, según vas as túas gafas vanse poñendo máis moradas, gradúanse cada vez máis moradas, daste cada vez máis conta, pero tens que facer uns exercicios ao principio moi duros. Cando tes fillos, educalos é moi complicado. E xa che digo, educa a todo o mundo. Educa a familia, a escola, o patio do colegio, o parque, os medios de comunicación, a internet, a publicidade. Claro, aí hai que atacar de raíz. A educación é primordial, é primordial. Cal diríades que ao mellor é o camiño a seguir para poder conseguir cada vez unha sociedade máis igualitaria? Marupe, Esther... Bueno, eu coincido cas miñas compañeiras de que a igualdade será nas aulas ou non será. Eso é evidente. Entón, creo que falábamoslo antes, inda que as mulleres facemos moito traballo en este aspecto, hai que traballar tamén, os homes teñen que traballar tamén. A violencia machista non é un problema das mulleres, é un problema da sociedade, é un problema dos homes que matan e violan as mulleres. Entón temos que traballar todos, e hai que traballar tamén as novas masculinidades. Se non vamos por ese camiño, non avanzamos nada. Se traballamos solamente nós, as mulleres, non avanzamos. Hai que empezar a sinalar, a que sinalen eles tamén. El chistecito gracioso sobre mulleres e sexo, cando me falas con un diminutivo, toda esa serie de cousas. Claro, ao final o que nos levan é a eso. A perpetuar os roles machistas. Eu penso que os asesinatos, as violacións, non é máis que a punta do iceberg. Empeza dende moi abaixo. Totalmente. Os asesinatos é o último estadio das desigualdades. Totalmente. Cicleira, cíclica da violencia. Sí, é a educación, pero claro, dentro da educación está a tele, está todo. Ti que faz educando o teu fillo se despois a sociedade é todo o contrario. O sea, eu escoito algunha amiga que ten fillos que teñen 20 anos e a veces dinche, Dios mío, é que eu flipo, eu non eduquei o meu fillo así. Pero claro, é que o teu fillo xa a sociedade. E na sociedade é outra cousa diferente. Entonces, entendes? Ti por moito que eduques na túa casa, se despois estás integrado nunha sociedade en donde, agora, pois, por falar, campañas de xoguetes agora de cara ao Nadal, non hai máis que haber as campañas de xoguetes. O sea, para nenas as muñecas rosas, e para os nenos as pistolas e ou os disfraces ou calquera outra cousa. Si ti fas moito na casa, fas moito nos colexios, fas moito en tela, despois a sociedade é así, non fixemos nada tampouco. O sea, ten que ser unha cousa integral, todo ten que cambiar. Cal sería o primeiro paso que deberíamos dar en materia de prevención para ir ao mellor mellorando neste sentido? Marupe? Eu entendo que volvemos a base de todo, volvemos aos nenos. Temos que educar de outro xeito, temos que educar en bo trato. Vivimos nunha sociedade tan agresiva, tan violenta, e temos que empezar a educar no bo trato, que é o contrario do maltrato. Entón, respetándonos, moitas veces, bueno, eu como feminista considero que o xénero é unha construción cultural. Entón, os nenos, canto máis pequenos son, máis naturalizan todo, e máis o ven todo, non teñen ese sexismo que según avanzan as edades vase facendo máis patente. En eso hai que traballar, creo eu. Todos eses mitos do amor romántico que lle inculcamos ás rapazas continuamente, que levan a esos controis nos móviles, nas redes, en todo eso. Eu creo que deberíamos traballar moitísimo sobre eso, explicarlles que primeiro teñen que quererse elas. A sí mesmas. Claro, teñen que quererse a sí mesmas e querer as demais. E a partir de aí, pois, respeto.
Nes, pola túa parte, opinas o mesmo que Marupe? Tes algunha puntualización máis? Sí, bueno, opino na liña da miña compañeira, penso que a educación é o fundamental. E ademais sí que me gustaría volver un pouco que comentastes antes, porque sempre se pon o foco en que as mulleres se teñen que empoderar, pero penso que tamén é importante que os homes empecen a plantexar as súas actuacións, as súas accións. É importante darlles aos nenos modelos de masculinidade vos, quer decir, novos modelos de masculinidade positivos, que non teñan esa agresividade, que non sexan tan ríxidos, non? Tan dentro do patrón da sociedade patriarcal. Entón, penso que por aí hai un campo importante de traballo. Personalmente traballo como mestra, aínda que é certo que os nenos o naturalizan todo, é certo tamén que dende que son moi pequenos ves as diferencias que lles inculcamos, nos? Porque ves perfectamente que se comportan de maneira diferente no patio, que visten de maneira totalmente diferente, e que incluso eu, que penso que estou un pouco concienciada, pois caio en moitas cousas, non? Cando falo con eles, con moitos estereotipos, que a elas pois falo con diminutivos. Entón penso que temos que priorizar o traballo nas aulas e na educación e sobre todo eso, dándolles exemplos positivos de masculinidade aos nenos. Unha cousa moi importante na luta feminista é a deconstrución do xénero. O xénero é un invento. É a de construir o xénero. E cando podes facer eso? Desde a máis tierna infancia? Sin lugar a dúbida. É que o sexismo é unha atitude aprendida. Os nenos non nacen pensando son un neno, son unha nena, me visto de azul, me visto de rosa. Furo as orellas, que non vin a ningunha familia que tuvera un fillo varón e lle furara as orellas. A ningún, Pero en cambio parece que tes unha filla, tens que facelo. Pois non, mira, eu non me meto no corpo de ninguén. E sobre todo como nos ensinan a nos as mulleres, especial, o sea, eu por eso penso que hai que traballar con todos, con nenos e con nenas. Como nos ensinan dende pequenas a ocupar pouco espazo, a pechar as pernas, a non molestar, a falar baixiño. No momento que ti expós unha postura, pois igual con vehemencia, con tal, que agresiva, non. Sé máis asertiva, ou cala nena. Tal, sí, cala ou cala nena. Caladiña estás máis guapa. Teño 45 anos. É unha frase do... É certo que ademais nos faltan referentes, porque nos libros da escola, ti que es maestra o saberás millor que a min, pero claro, os nenos queren ser exploradores, queren ser conquistar o mundo, porque todos os referentes que teñen son masculinos. Os referentes femeninos están totalmente silenciados, invisibilizados, non existen. Existen eses referentes femeninos, témolos, pero hai que buscalos. Ademais hai que facer un traballo de investigación casi tremendo para topar eses referentes, para que as nenas saiban que poden ser o que quieran ser, que están preparadas para todo, igual que eles. Que eles tamén poden dedicarse aos cuidados, que non son menos homes por eso, porque lles interesen os cuidados, porque sean sensibles, porque choren, porque sean cariñosos, ou todo eso temos que... O sea, volvemos a raíz da deconstrucción do xénero. Efectivamente. É certo que vendo todo isto nos queda moitísimo que traballar, e a realidade que temos é a que hai, vamos, os datos son os datos. Entón, vemos que segue habendo machismo, que segue habendo violencia de xénero. Nestes casos, volvendo outra vez ao principio do noso tema, o 25N, que debería facer unha muller que está sendo vítima da violencia machista? Cales credes que sería o mellor a mellor forma de actuar? Debería sabelo ela. Quero decir, debería saber que está sendo vítima. Primeiro saber que está sendo vítima, iso é o principal. Aceptarse. Aceptar que está sendo... Porque ves moitos... Porque velo hai tarde. No, pero xa non é que te desconte, que o mellor estás vivindo unha situación desas, os demais desde fora vena, pero a que está sofrindo non a ve. O sea, considero normal. A escalera cíclica da violencia machista é invisible, o sea, non a notas. Eu vivo ben, a historia da rana, o sea, esta que meten a ferver nunha pota viva. Sí, tal cual. E metes unha rana nunha pota a ferver, a agua está fría, a pota, a rá, aguanta na pota, pero cando empeza a ferver, ela xa tapa empanada, esa non sube. Pero se pos a rá
nunha pota en agua fervendo, a ra intenta escapar desde o primeiro momento. Eu creo que está claro que ningunha muller, a ver, se eu conozo un home e ese home de partida me dá un tortazo, pois claro, marcho correndo. Ninguna muller acepta esa relación. Claro, nunca vas ter unha relación con el. Cando chega a ese punto, é porque hai todo un ciclo de maltrato detrás, de maltrato psicolóxico. Xa estás completamente anulada claro, cando che dá o primeiro cachete. Moitas veces xuzgamos as víctimas pensando, pero esta muller, como se deixou, como tal... Calquera pode chegar aí, calquera. E hai unha educación detrás. E hai unha educación detrás que che fai que aguantes todo eso, entendes? Porque se tes ti unha educación detrás que che di, no, así non é, aprendes a recoñecelo, pero se ti tes unha educación detrás, a frase esa de que caladiña estás máis guapa, entonces xa vas calando todo. Nesta materia son suficientes ao mellor os recursos dispoñibles para atender a este tipo de problemas? Inés? Bueno, a verdade é que supoño que se evidentemente estamos vendo que as cifras de feminicidios non baixan, que as cifras de violencia de xénero non diminúen, evidentemente non son suficientes. A verdade é que persoalmente penso que falta moita difusión, non? Dos servizos que existen, ademais dos que non están. Eu personalmente non coñecía moitos dos servizos que ten a miña comarca en materia de violencia de xénero, e tiven que non sei, que chegar a un máster de estudos de xénero para coñecelos. Entón, quero dicir, sí que faltan, pero que tampouco se está dando difusión a eses servizos que xa existen. O sea, falla un pouco a visibilización de moitos recursos que ao mellor sí que están a man da xente, sobre todo das mulleres, e que non se está tomando carta no asunto. Que opinades o resto? Falta formación tamén nos profesionais. Moitas veces sí que existen eses servizos, pero cantos deses servizos a xente que traballa neles ten estudios de xénero ou ten uns mínimos a mínima formación, e iso vese continuamente, pois en abogados que atenden determinados cins, ou que falta moitísimo. Eu exixiría que os profesionais estuvesen formados pero todos, a policía, os abogados, os psicólogos, todos deberían estar formados en materia para atender ás mulleres. Os traballadores sociais, todos, sí, todos os sectores. Sí, todos. Bueno, poñemos un pouco máis a vista ao mellor na nosa comarca, na Costa da Morte. Entón, cales son os maiores problemas que atopades vos na sociedade rural e sobre todo aquí, na Costa da Morte? Marta? O total descoñecemento do que é a violencia de xénero, que a violencia machista, que no Estado español non é o mismo a violencia de xénero que a violencia machista. O sea, o total descoñecemento de que cousas contamos para poder facer fronte a ese tipo de violencias. Hai un total descoñecemento. Hai descoñecemento e ademais penso, ou, bueno, fago aquí a pregunta, unha muller que este sufrindo violencia machista agora mesmo nun concello rural, credes que é máis fácil ou máis difícil que a mellor nunha cidade poder denunciar este tipo de... Difícil. Moito máis difícil. Moito máis difícil. Porque o entorno non é o mismo que o dunha cidade, que ti vas a donde sea a denunciar e xa está, pero nun entorno rural é moito máis difícil. Tes o veciño do lado que sabe que vas a denuncialo, é moito máis difícil todo se conocen, ao mellor non tes o sitio para denunciar ali ao lado, porque ti imagínate que teñan que vir de Dumbría ou ou de outro sitio e que non teña cartos para coller un taxi ou non teña coche, é máis difícil. Porque nunha cidade, pois, bueno, móveste e ninguén se entera e tal, pero no rural é moito máis difícil. Entendo que isto tamén condiciona as propias víctimas. É que as condiciona moitísimo. E sobre todo porque a denuncia, moitas veces, a maioría das veces, deixa as mulleres moito máis expostas, porque o sistema non ten un protocolo, non ten un xeito de arropar esas mulleres realmente
e de que se sentan protegidas. Protegidas. E de que se sentan tal. E que imaginade todo o medo que ten que sufrir unha muller que é vítima da violencia, todo ese medo que pasa. Eu penso na rapaza esta de Valga, que a mataron a ela, mataron a nai, mataron a irmán. Canto medo tiña que ter esa muller para inmediatamente cando veu o tipo chamar a súa irmán e a súa nai para que acudiran. Entón, efectivamente, a denunciar está moi ben, pero para que unha muller denuncie, ten que pensar un montón de cousas, non é tan doado. E moitas veces culpabilizamos as mulleres de que non denuncien. Por que non denuncia? Denuncia. Moitas veces hai que pensar moito. Realmente, o sistema vai protexerme? De feito, cantas mulleres foron asasinadas despois de ter posto unha denuncia, unha orden de alosamento? Unha barbaridade delas. Non é a denuncia non só é a solución. Que poden Por eso temos que empatizar con elas. Exactamente, porque non é só temos que que crear lazos e que vexan en nós compañeiras e que veñan a nós. Por eso os colectivos feministas son necesarios para eso. Pero non, creo que é que o sistema está moi ben, que a protexe máis todo o demais, pero máis que nada pensaba no entorno familiar, veciñal e todo o demais, porque por aí é por onde ten que empezar. Polo entorno familiar, o veciñal, normalmente non é así, Marta. Eu creo que se me viran unha desas, non sei, especulando, eu creo que primeiro buscaría compañeira, o sea, unha persona que cercana a min que me axudara a salir dese pozo. O da denuncia, claro que hai que denunciar, pero eu sola sei que non podería facelo, necesitaría alguén a meu lado. E sobre todo creo que ademais elas se atopan moi estigmatizadas. Unha vez que denuncian se sinten sinaladas e o que menos necesitan é sentirse xuzgadas. Xuzgadas? Que poderían facer ao mellor as corporacións ou as organizacións dos concellos e demais para facer que garantizar que ao mellor esta falta de arroupamento que teñen as mulleres que se encontran nesta situación poidan seguir adiante? Que solucións poderíamos aquí intentar esverdallar? Sei que é moi complicado, é normal, pero bueno, ao mellor intentar buscar algunha... Antes, formación. Primeiro, formación. E segundo, que lle pregunten ás feministas. As feministas sabemos do que falamos. E moitas veces as administracións públicas, as corporacións, falan moito de violencia de xénero e del 8M e de igualdade, pero nunca contan con colectivos feministas nin con unha feminista tan siquera. Eso sí, eles van da bandeira, cando lles interesa van da bandeirados do feminismo. Pero que falen con nós, que non somos as que andamos nesto todos os días. Estamos formándonos, sabemos, leemos. Que nos pregunten a nós. Creo que sería un bo primeiro paso. Sí. Inés, Sí. Sí, estou de acordo, porque ao final o que dicíades antes, unha muller cando vai a denunciar, cando toma a difícil decisión de ir a denunciar, o que menos necesita é que a estén xulgando, dubidando da súa veracidade, da súa palabra. Entón, a formación imprescindível, ten que sentirse comprendida, ten que sentirse arroupada, que a creen. Entón, pois, a formación é fundamental, non? Ter profesionais en materia de xénero que teñan coñecementos e ademais eso, que estén formados en feminismo. Sabemos que isto é un camiño que por desgraza nos queda tamén moi longo que camiñar, pero bueno, vos dende as vosas asociacións estades facendo unha gran labor. Entón, durante o ano, que tipo de actividades estades ofrecendo vos para axudar neste sentido? Pois, a verdad que nos falamos moito. A Solina nos gusta moito. Nos xuntamos todas e pasamos horas e horas dándolle. Ahora mismo temos varias actividades. Temos a de Comadreamos, que realizamos un viernes sí, outro non. Un viernes comadreamos, outro viernes facemos club de lectura. Nos formamos como feministas. Despois tamén, pois mira, con respecto ao 25 de novembro, o que estamos preparando é un pouco visibilizar a todas esas mulleres, non solamente as que contan na estadística,
senón todas esas que non contan na estadística, pero que foron tamén asesinadas pois por ser prostitutas, por ser nais ou irmáns ou compañeiras. Entón vamos a poñelas a todas os seus rostros, evidentemente unha silueta, non o rostro dela, nunha rede que vai ocupar media plaza de Carnota, para que as vexan, para que vexan que non son números, que as mulleres non son só unha estadística, teñen un nome, teñen fillos, teñen nais e teñen unha vida. E a quitaron. E nós queremos que se vexa ben, que lean ese nome, que lean como as mataron. E despois, pois, intentamos formarnos moito en autodefensa. Moi importante tamén. Sí, en autodefensa feminista, porque creemos que non vale solo que un señor o veña e nos ensine a facer unhas chaves tal que vayan a... Non, que nos ensine tamén a poder defendernos emocionalmente, porque eso tamén é fundamental. Aprender a defendernos emocionalmente, aprender bo trato. Esther, vos, dende as buseranas... Copio cho de aprender a defendernos emocionalmente. Bueno, ao final aquí estamos para eso, para coller unhas cosas de unhas de É que outras. para min iso é imprescindible, porque por moita defensa persoal que teñas, a ver, métenche unha burundanga por aí adiante e non che vale de nada. Pero emocionalmente iso faiche falta, iso é unha ferramenta que che fai falta para o día a día, É fundamental. É fundamental para o día a día. É fundamental para o día a día, non só nesos días concretos. E, bueno, nos o que facemos é visibilizar a violencia contra a muller, cos actos do 25 de novembro, as desigualdades e, bueno, con determinadas actividades que levamos facendo, que xa sabedes todas. Pois levades unha longa trayectoria. Levamos. Inés, Sí, vos desde bueno, o Círculo Feminista de Carballo? Sí, dende o Círculo Feminista de Carballo, pois tamén facemos actividades arredor do 25 de novembro. Bueno, estamos preparando unha concentración para este domingo. Entón, bueno, tamén queríamos visibilizar un pouco o que comentabades antes das todas as víctimas, non, que ten a violencia machista, que non son solo as mulleres que foron asasinadas por parellas ou exparellas, non, que tamén contan os menores asasinados, que tamén contan outras mulleres ou mulleres que estaban en situación de prostitución e foron asasinadas. Entón, convocamos o reto de reunir a 90 mulleres para visibilizar esas 90 víctimas que tivo a violencia machista neste 2019, para simbolizar un pouco, pois iso, que a violencia machista ten moitas máis víctimas das que contamos, e tamén chamamos a facer un minuto de ruido, un pouco como contraposición a, bueno, o que se suele facer, un minuto de silencio, para expresar que a nosa posición, que ante a violencia machista pois non vamos a ficar caladas. Bueno, o resto do ano pois facemos actividades bastante puntuais, pois facemos debates, hai pouco fixemos a proxección dun documental que se centraba no sistema de coidados. A verdade é que facemos actividades orientadas ao debate e á reflexión en grupo, sobre todo. Que, bueno, que nos parece bastante fundamental, pero nada, esperamos poder seguir en activo e poder seguir facendo moitas cousas. Ojalá siga así. Marta, vos dende as curandeiras, a nosa maior actividade evidentemente é a batucada, que alá onde vamos sacamos os tambores para facernos ver. Temos ahora mesmo levábamos desde o verán facendo o club de lectura, e logo intentamos facer actividades. De feito, en Vimianzo este ano, por primeira vez, un colectivo feminista convocou unha concentración para o 8M. Sempre foron as institucións, este ano por primeira vez fui o noso colectivo. E agora, para o 25N tamén facémolo o sábado, porque as socias, moitas delas, a maior parte delas están fora, Coruña, Santiago, Arteixo. Entón, para ter un nutrido grupo de xente, pasámola para o sábado. E sacamos adiante un proxecto, unha performance con rapaces do instituto, salimos nos cos tambores, leemos o noso manifesto, e ese día coincide pola tarde facemos o club de lectura co libro de Rosario Cereijo de Compañeira non serva, e ela farase cargo da lectura do manifesto.
perdona, pero non quería olvidar porque que se me olvidaba, pode ser, claro, é terrible porque é unha das actividades máis importantes, é que estamos colaborando cos coles de Carnota, están facendo unha serie de lecturas que fan con pais, con nais, profes e tamén con Son Lilá, donde ensinan aos nenos e as nenas pois outros estereotipos e donde educan en igualdade. Sí, moi bonito, moi chulo. E agora tamén faremos unhas lecturas no instituto, día 25. Pois xa sabedes, todos aqueles ointes que queirades participar nestas fantásticas actividades, aquí estades. Para finalizar esta conversa, bueno, vamos a facer un pouco utopía. Algúnas cousas xa fomos falando, outras non. Cales credes que poden ser a mellor unhas posibles solucións para chegar a unha Costa da Morte máis feminista? Sabemos que é un camiño moi longo e que hai moitísimas cousas que aínda nos quedan que traballar. Pero bueno, que pequenos pasiños se poden ir dando? Elas en Carnota están facendo moi ben, levando o feminismo ás escolas. Eso é principal. Un 10, un sobresaínte, unha matrícula de honor. Esther? O que dixo aquí a compañera, o sea, educar. Pero en todos os ámbitos, non só na casa e no colexio, sino educar na publicidade, ou sea, un montón de cousas. Non só nós na casa, é moi amplio. Inés, ti que eres mestra, ti sabes lo Sí, mellor bueno, que nadie. levar o feminismo ás escolas, pero, vamos, fundamental. E ademais tamén que a xente e as institucións e toda a xente que pode que apoie todas esas iniciativas feministas que xurden nas vilas da Costa da Morte e que intenten apoiar os seus actos, non? Eso, todas esas iniciativas que xurden que moitas veces como con poucos recursos e bueno, un pouco facemos o que podemos, pois eso, que intenten dar visibilidade, que acudan ás concentracións, todo iso é tamén fundamental para que a cousa medre. Bueno, pois moitísimas grazas a todos pola vosa colaboración. Esther das Buseranas, Marupe, Son Lilá, Marta das Corandeiras e Inés, do Círculo Feminista de Carballo. Gustaríame rematar a mellor esta reunión cunhas palabras de Rosalía de Castro, unha das primeiras feministas de Galicia, que din así: Eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos e eles son a lei que rixe o meu destino. Libres é como nos queremos ver e cara onde debemos avanzar. Grazas de novo a todas as participantes, grazas a todos que chegastes ata aquí e, sobre todo, grazas a Ubaldo Cerqueiro de QPC, que sen el nada disto sería posible. Deixamos vos con esta maravillosa canción do grupo costeiro Adaran Ritman contra a violencia de xénero. Por elas. Que ninguén decida cando se acaba a tua vida. Que ninguén decida cando se acaba a tua vida. Por ti, por mí, por elas. Por vos, por nós, por elas. Por ti, por mí, por elas. Por vos, por nós, por elas. Polas que veñen e polas que virán, polas que estamos, polas que xa non están, polas que veñen e polas que virán, polas que estamos, polas que xa non están.
decida cando se acaba a tua vida.